As queixas dos veciños de Palmeira parece que esta vez si tiveron resposta. A Consellería de Sanidade, a través dun comunicado, informou sobre a situación deste centro de saúde. Segundo sinalan dende a Xunta, o consultorio segue a manter a súa atención médica diaria e tras a ausencia do facultativo titular, a xerencia segue a garantir a asistencia axeitada todos os días. Tamén anuncia que dende hoxe esta asistencia será prestada polo mesmo facultativo de xeito estable, ata a reincorporación do seu titular, en lugar de alternar diferentes profesionais. Tamén sinalan que o resto das categorías do centro mantén o seu horario habitual. Dende a xerencia aluden ás dificultades que hai nestes momentos no Sistema Nacional de Saúde para contratar profesionais nalgunhas especialidades médicas, polo que lle é complicado atopar facultativos para facer novas contratacións e, polo tanto, moito máis acadar profesionais para cubrir as baixas e as vacacións dos médicos de familia que atenden os cupos. A Dirección de Atención Primaria da área Santiago Barbanza di que analiza a diario as incidencias que xorden nos centros de saúde, como é o caso das baixas dos profesionais, as vacacións ou os días libres do persoal, procurando sempre solucións eficientes a cada caso.